luns de Pascua aquí ata o Centro Cultural Avenida da Rúa. Convocámosvos porque é o momento de que comecemos a dar a coñecer, a amosarvos o traballo que queremos desenvolver durante estes meses coas xornadas de conferencias. O ano pasado, en setembro, cando fixemos a gala do Premio de Poesía no Barco, tiñamos aínda moi perto os lumes e o fume, quixemos que a gala fose un evento no que recaudar cartos para poder traballar, facer algún tipo de iniciativa, algún aporte da Fundación a esa catástrofe que vivimos no mes de agosto do ano pasado. Daquelas, nós xa tiñamos en mente outras temáticas para as xornadas de conferencias deste ano e, evidentemente, igual que moitas outras cousas cambiaron neste agosto pasado, tamén quixemos cambiar e quixemos que as xornadas deste ano fixesen fincapé en todo vivido. Ao principio quixemos analizar todo o que pasou. Estivemos a investigar proxectos de fora, estivemos a ver moitas conferencias, moitas investigacións, moitos estudos. Quedounos claro que tiñamos que facer unhas xornadas de conferencias, que tiñamos que falar e rememorar e analizar todo o que pasou en Valdeorras o ano pasado, pero tamén queríamos mirar cara ao futuro e dar unha visión positiva da situación, e que a única maneira de facelo era a través de proxectos de recuperación e outras miradas sobre o uso do monte. Comezaremos as nosas xornadas o 18 de abril, aquí no Centro Cultural Avenida da Rúa, con esta primeira xornada na que queremos falar do que ardeu. Nesta primeira xornada queremos analizar todo o que ocorreu, queremos dar voz a especialistas, imos contar con Serafín González Prieto, que é biólogo e investigador do CSIC, con Manuel Martínez, que é un bombeiro forestal de Petín, que viviu aquí os acontecementos, e con Xavier Bruña, tamén enxeñeiro forestal da Rúa. De alguna maneira, con esta primeira mesa, o que queríamos era aportar unha visión de todo do que ocorreu e traemos unha figura de fora como é Serafín González, que leva moitos anos investigando os lumes de todo Galicia e os procesos de recuperación, pero tamén queríamos dar voz ás persoas daqui de Valdeorras, a xente que viviu e como viviu. E por iso, tras esta primeira mesa, queremos abrir un coloquio no que lle daremos voz a afectados. Queremos ver a perspectiva pois dende os veciños, a protección civil, bombeiros, veciños que lamentablemente perderon propiedades, tamén o sector da viticultura, que estivo moi afectado polos lumes. Como vos dicía, a segunda xornada queremos centrar xa algo positivo, queremos ofrecer estudos e información, queremos dar un paso adiante e ver como hai unha serie de proxectos e de usos do monte moi interesantes que poderían aportar valor ao traballo que se está a facer aquí en Valdeorras. Esta segunda xornada desenvolverase no Barco o 9 de maio. Nada, sí, terá máis ou menos a mesma estructura que a primeira e a segunda, serán mesas redondas ao redor da recuperación, como dicía Débora, tanto o monte como as actividades económicas que o monte pode xerar. Pois haberá, como se dixéramos, tres mesas. A primeira mesa xirará en torno a estrategias de recuperación do chan. Haberá, creo que non dicimos, non desvelamos agora o que son os nomes dos que comporán esas mesas. Na segunda mesa, o que faremos será facer un pouco fincapé nas oportunidades que hai agora mesmo no monte,
E despois o que faremos na última mesa é facer un pouco a valoración dos negocios que hai actualmente agora en Valdeorras que teñen o monte como produto a través do cal hai empresas que xeneran os seus beneficios e ao mesmo tempo pois, o que provocan é que ese monte estea limpo, que é moi importante. Porque sabemos que toda economía que está relacionada co monte actúa en positivo fronte á prevención de incendios. Os usos, o cuidado do monte, falamos de empresas, falamos de iniciativa e pechamos o 13 de xuño as xornadas no Concello de Larouco, onde se iniciou todo isto, e ímolo pechar cunha visión que ás veces deixamos un pouco de lado e que para a Fundación é a visión primordial, que é a visión da cultura e do uso social e educativo. Hai outra perspectiva, hai outras formas de utilización do monte, como poden ser o uso educativo, o respeto e as iniciativas como os BIC de protección natural, as aulas da natureza. Os centros educativos están a traballar este ano de forma específica tamén no coidado. Hai actividades e asociacións que se centran na formación da comunidade educativa dentro do monte, utilizando, contextualizando todo isto, e creemos que esa visión moito máis patrimonial, cultural, era unha visión moi bonita coa que pechar. E non só isto, sino que queremos amosar un exemplo concreto, e creemos que un dos exemplos concretos é o traballo que se está a facer en Valencia no Sil coa excavación do castro, e pecharemos as xornadas cunha excursión. Así que, como vedes, son unhas xornadas que van tentar percorrer varios concellos, e, como sempre, trataremos de ofrecer unha perspectiva cultural, patrimonial, social, educativa, que apoia as investigacións sobre os temas escollidos, que neste caso será o monte. Deixoche, Vicente, que peches. Moitas gracias. Pois nada, pouco teño que decir. Agradecer a iniciativa da Fundación Florencio Delgado por estas xornadas que se van a espallar por toda Valdeorras. Para nós é unha satisfacción que inicien aquí, na rúa, en concreto no Centro Cultural Avenida, e tamén aplaudir a temática escollida. Creo que hai que facer unha reflexión sobre a catástrofe que tivemos fai uns meses, no verao, e que delas, de todas estas xornadas que se van a espallar por Valdeorras, podamos non só saber realmente por que nos pasou o que nos pasou, sino tamén aprender e mellorar cara ao futuro, porque é do que se trata. É dicir, o monte forma parte da perigenética de todos os valdeoreses neste caso. É dicir, sin el non seríamos quenes somos. Entón, repito, o meu aplauso por a temática escollida. É convidar, non? Convidamos. Bueno, é verdad, convidar que arrancamos o día 18 a partir das 10:30 da mañá, aquí no Centro Cultural Avenida, que repito que é un marco, creo que bastante bon, a pesar de os seus achaques. 30 anos despois andamos repasando todos os días, pero, bueno, estaremos á altura da obra que pretende levar adiante. Este patio de butacas que hoxe está baleiro, agardamos que o día 18 estea cheo e a reventar, e que sexa así en todos os teatros que imos visitar.